fago miñas as palabras de Pablo Álvarez, e lógicamente tamén para o Concello de Celanova, para mí en particular, é unha honra e é un honor estar representando aquí ao noso povo, o povo de Vilanova e o Concello de Celanova en xeral. Efectivamente, trátase dunha romaría etnográfica que se ven desenrolando en Vilanova dos Infantes non de xeito ininterrompido, por desgracia, desde o ano 2002. Viuse, como creo que todos saben, interrompida tanto no ano